As eurocidades transfronteirizas son respostas gobernamentais para artellar en a convivencia dos povos que compartiron unha historia común e que co paso do tempo conformaron dous modelos distintos, cada un coa súa identidade. Entre Galicia e Portugal, povos irmáns diferenciados creáronse sempre oportunidades para establecermos relacións de boa veciñanza, coa realidade de uso de dúas linguas cunha orixe común. Dúas linguas para entendérmonos. Non arrombes a túa lingua, fala na lingua que nos une.